Obradoiro que sumou a terceira vitoria da temporada, todas na casa, e a de onte diante de Burgos cunha posta en escena espectacular. A xornada comezou cun minuto de silencio polas vítimas dos incendios. Coa baixa de Baczynski por non pasar o recoñecemento médico. E por suposto, co Miudiño. E a seguir deixou un primeiro cuarto abraiante, un Obradoiro abafante en defensa e con Simons e Thomas sumando desatado en ataque. 29-6 foi o parcial nese primeiro cuarto. Un nivel defensivo moi alto e eu creo que o ritmo acompañado tamén. Entón, bueno, con o acierto que hemos tenido, hemos sacado unha ventaja que hemos sabido administrar e que, la verdad, lo hemos hecho moi ben durante todo o partido. O resto foi unha noite insólita por Plácida, que serviu para gozar coas evolucións desa máquina de anotar que Thomas sumou 20 puntos. Ou coa capacidade do máximo taponeador da historia de Obradoiro, Justo Boi. Esta xornada puxo 5 e colleu 11 rebotes. Obradoiro manexou a vantaxe e converteu o partido nun cúmulo de caras relaxadas. Desde o palco ata o banco. A diferenza ao final quedou en 25, 94-69. Terceira victoria dos galegos na Liga. Quinta derrota de Burgos, que a pesar esta malleira, marchou entre aplausos. Siareiros os seus de campeonato.